Bueno, moi bo día. Dúas cuestións, digo, de tipo formal, pero sinceiras. Primeiro, agradecer o convite por parte da Iniciativa Cidadá pola Memoria de Vila García, José, bueno, Germán, Antón, Margarita. E segundo, pois, darvos os parabéns pola realización deste tipo de actos. Eu, eso, precederonme dende Cangas, de la Asociación de Memoria Histórica 28 de Agosto. Xa nos precederon todos historiadores con moita maior formación e documentación, pero quixera tamén poñer estes recordar, digo, dúas cuestións que de todas e todos sabemos. Unha, que hai momentos moi importantes, digo, na historia contemporánea, neste caso, do Estado español e de Galiza, e un deles, sin lugar a dúbidas, foi ese primeiro tercio do século XX, e ese, pues, activismo sociocultural, sindical, obreiro, en este caso, pues, ata o ano 36, truncado polas causas que todas e todos conhecemos. E por outra parte, tamén incidir en outra cuestión tamén de todas e todos conhecidos, que aquí en Galiza e aquí en Vila García, pues, non houve guerra, senón que houve represión. Eu quería, xa, por non repetirnos un pouco, decíamos que este acto ten moito significado, en este caso, porque forma parte de un colectivo que todas vos conhecedes, alrededor, pues, de eso, non digo máis nomes, porque seguro que hai moita xente no conteiro, incluso xente que os enomiro aquí, que, se cada incluso son pioneiros a nivel deste país, de Galicia, de ter ese proxecto de Casa da Memoria, de ter ese traballo constante na procura, pois, ese caso, de coñecer todo relacionado e todos os vínculos coa historia. Tamén sempre se di que un, pois, ama o que coñece, e o que non coñece, pois, efectivamente, pois, non o sinto. E este acto de hoxe, como outros máis que forman parte da actividade diaria e deste recordatorio do Guerra da Memoria, ten unha parte didáctica fundamental. Por unha parte, pois, poñer en valor, pois, a biografía, as vivencias de cada unha das persoas, pois, vítimas de represión, asesinadas, pois, encarceladas, exiliadas, froito da represión franquista. E por outra parte, tamén se incidía aquí por parte de algúns compañeros e compañeiras que me antecederon, no sentido, digo, didáctico, de que aquí, detrás nosa, pois, efectivamente, quedan as cinzas e o recordo dunhas persoas, pero o que temos que ter presente son os valores. Eu sei que moitas e moitos de vos, penso que hai dos meses e pico, estrearon a película El olvido que seremos, de Héctor Abad, fillo, que recorda, pois, a figura de Héctor Abad, pai, médico colombiano, pois, represaliado. A parte da película en sí, o que máis fermoso é o propio verso, que é El olvido que seremos, non? Pois, precisamente, este tipo de acto é para combatir ese olvido que todas e todos seremos. Hai tamén, non me quero xa estender máis, hai mitos e ritos de Centro África que distinguen entre os mortos vivos e os mortos mortos. Os mortos vivos son aqueles que inda, que eles faleceron, que non están con nós, pois sigue inda algún familiar, algún recordo, que estenden, prolonguen a súa vida en moitos actos deste tipo. E despois hai os mortos mortos, que son, pois, cando rematan esas dúas, tres, catro xeracións ou cinco xeracións, desaparecen as lápidas e os restos, neste caso, dos cementerios, pero siguen presente os valores. E disso se trata. Este é un acto de verdade, de xustiza, reparación, e isto é todo un acto para combatir el olvido que seremos. Moitas gracias.